Desde hai un tempo quería traer unha serie ao canal en que fose informando dos animes que ian saindo de forma oficial en galego, quer lexendados, quer dobrado. Mas informar só non é o meu estilo. Xa sabedes que este canal se está para algo é para analizar as cousas máis do que se debería. Polo que esta serie de vídeos vai estar dividida en dúas partes. Unha en que falaremos do anime dunha forma un pouco baja para que así podas ver se che interesa ou se che paja a pena velo, e despois xa me encargo eu de divagar por algún aspecto da obra que conterá máis ou menos spoilers, ainda que intentarén que non moitos, en función do que me apeteza tocar dela. Neste caso xa che adianto que non vai ser moi importante o que vou falar, así que vamos directos ao primeiro anime que será tratado nesta serie. O verán en que Hikaru morreu, ou no seu título original Hikaru ga Shindanatsu, é un manga de Mokumokuren que foi publicado pola Kadokawa Shoten e futuramente adaptado a anime por Saigeinspeak, e este xa desde o primeiro momento foi todo un éxito, o cal é un tipo de obra que me encanta que estea en galego, xa que necesitamos moitas máis destas obras mainstream con opcións na nosa lingua. A trama vira en torno a Yoshiki e Hikaru, dous protagonistas adolescentes que levan sendo amigos toda a vida e viven nunha pequena aldea do rural xaponés. Este punto, aínda que se trata de forma moi sutil, marca fortemente os nosos protagonistas, pois apreciamos que Yoshiki está canso de vivir nesa aldea toda a súa vida e ten gana de coñecer como é a vida na gran metrópole, seguramente motivado por algo que comentaremos máis adiante. Contrariamente, o outro non parece moi preocupado por ese feito e asúmeo como parte da súa vida, incluso con certo apego ao campo a esa vida en que todo o mundo se coñece. E, claro, dixen o outro, porque este de aquí non é Hikaru. Este foi o verán en que Hikaru morreu. Nos primeiros minutos da serie, Yoshiki descobre que ese con quen está a compartir un xeado non é Hikaru. E este dille que efectivamente ten razón. Hikaru morrera un día de inverno que decidira subir a montaña. E eso que está ali non é máis que o corpo desposuído de vida de Hikaru que foi usado por un ser extraño que non sabemos moi ben o que é, mais ten acceso a todo o banco de memorias que había no seu corpo. Así, durante o anime, debatémonos de se ese é Hikaru ou non, posto que para o seu ambiente, menos Yoshiki, non cambiou nada. Yoshiki tamén ten ese mesmo debate. Debe considerar o corpo de Hikaru como Hikaru ou non? A fin de contas, aí ve o corpo do seu amigo, actúa de forma parecida e comparte as mesmas lembranzas con el. Isto leva a crises existenciais que acontecen mentras este novo ser goza da materialización dun mundo en que nunca viviu, porque para el só son recordos. Entón, durante a serie, vemos como quere experimentar de primeira man todas estas experiencias que para el non son máis que ideas. Ademais de todas as tramas que derivan desto que xa comentén, un dos componentes máis importantes da serie é o terror. Algo que se podería supor, non? Dunha serie que trata o mundo sobrenatural, que está máis alá da morte. Xójase ca fina liña que separa o mundo dos vivos e o mundo dos espíritus. E non sabes moi ben ás veces onde comeza un e acaba o outro. Algo que lle agradece a autoría é que foxe deste terror fácil que está instaurado agora na industria que só busca tirarche screamers á cara e que leva unha década instaurado en xogos e anime. A sensación de terror é máis ben producida polo tormento e o estrés de non saber cando poden aparecer enerxías malignas. Esa forma de terche con un mal corpo constantemente ou pasar dun momento alegre en que as personaxes están a pasalo ben ao máis absoluto inferno. Eu han de dicir que só vin o anime, porque é o único que está en galego. E se algo podo destacar del é o preciso uso que fai do deseño sobre o vídeo real, que se aprecia moi ben no ending, mais tamén durante toda a serie, como se ve aquí. Ás veces vemos deseños sobre fondos reais ou directamente frames que son só fotografías, o que provoca un efecto disruptivo moi interesante e que nunca vira usado deste xeito. Agora, imos tratar a materia máis polémica do anime, que non ten que ver con el en si mesmo. Vai máis ben polo que vistedes na miniatura do título. Así que se non queres saber demais, eu aconsello que marches. A continuación, trataremos algúns diálogos que vemos na serie, así como lixeiros spoilers. Entón, durante toda a serie vemos que existe unha tensión romántica de Yoshiki para Hikaru. Non sabemos se esta era recíproca, xa que o ente que o posúe non ten acceso á totalidade de cousas que había na cabeza de Hikaru. De feito, dá a sensación de que, no relativo ás relacións interpersoais, este entende o que sentía Hikaru a partir de interpretar as memorias e o tempo gastado que tiña con cada persoa. El di que entende que Yoshiki era especial para Hikaru, mas todo o tempo séntese como unha dedusión. Os gustos tampouco se conservaron
na toma de posesión do corpo, pois cando se nos recapitulan as mudanzas do vello Hikaru para o novo, o que se cita, por exemplo, é que o novo tolea polo xado, mentres que o vello non é algo que amase especialmente. O novo morre polos festivais, e o vello non. Tamén debemos considerar aquí o posible rol de Yoshiki como persoa LGBT escondida, xa que se deixa ver que desde que se condenou a un veciño na vila por ser LGBT, Yoshiki sente fastío por vivir nela, polo medo a sentirse sinalado e sair do armario nun círculo pechado que che condena e que rapidamente se vai espallar por aí o díxome. Creo que ata aquí vese ben por onde quero ir, non? Existen unha serie de pistas que nos deixan ver que a Yoshiki lle gustase Hikaru, mas voulle dar algo de espazo, inclusión forzada, bros, e dicir, ok, non podemos ler tanto entre liñas e non o podemos saber. En todo caso, a linguaxe entre estes dous debería funcionar como algo a medio camiño entre amor e amizade, algo que permita delucidar ao mesmo tempo as dúas relacións entre as personaxes. En xaponés úsase o verbo tsuki-desu, verbo que segundo o contexto pode significar justo, quer por seres vivos, quer por cousas inanimadas, ou contextualmente pode ter implicacións amorosas entre parellas. En caso de que non se queira deixar dúbida de que se está a tratar dunha relación romántica, usaríase aishiteru, entre outros sinónimos. Entón, esta escolla non pode ser casual. Na obra queren deixar a porta aberta, sexa polo motivo que for. Poderíamos debater se é queerbaiting, problemas coa editora ou simplemente quer xogar co misterio e facer que o espectador pense un pouco e dicilo de forma non evidente, que vendo o resto da serie é seguramente a opción máis probável. Dito todo isto e aclarado que eu non son ningún tipo de profesional do lexendado, creo que queda un pouco claro que a localización que se faja calquer idioma debe ser tamén ambigua. Non obstante, na súa versión en español latino suscitou polémica, e non é para menos, xa que usan neste mesmo contexto a frase "me caes moi bien", que só deixa aberta a lectura da amizade. Aquí xa non sei se é que esta persoa pensaba que non pode por que un amigo lle di a outro que o quer, ou ben quería jochar a mantenta a vía de lectura LGBT da serie. Sexa como for, é evidente que a serie vese danificada polo traballo dunha persoa. E non falamos dun caso onde estea mal feito porque se fai as presas e con desleixo. É unha escolla máis que meditada. Polo que só nos queda pensar onde comezan e onde acaban as liberdades creativas do lexendado. Que tanto se pode despejar unha persoa do guión establecido en pos de transmitir o que entende ou o que quere entender. Afortunadamente, a maior parte das persoas que traballan no lexendado son as persoas excelentes. E cando reconfiguran algún tipo de diálogo, acostuma ser a mellor. E ca intención de trasladar o mesmo que se pretendía na versión original, aínda que non escolla as palabras máis literais. E até aquí o vídeo. Para futuras edicións gustaría de traer xente relacionada con esta nova fornada de anime en galego para non ter só a miña visión e ter tamén a dos profesionais implicados. Lembra que podes apoiarnos en Patreon e así, ademais de nos axudar, terás acceso anticipado a vídeos como este. Nos vémonos na seguinte. 私はずっと立ち尽くした